Seguimos en Boiro. A Casa Consistorial acolleu esta maña unha xuntanza na que participaron o alcalde José Ramón Romero, o concelleiro de Urbanismo e Obras Luís Ruiz e o concelleiro de Comercio e Industria Marcos Fajardo, con representantes do empresariado boirense, para tratar o tema do novo parque empresarial prosetado no municipio. O alcalde de Boiro, José Ramón Romero, o concelleiro de Urbanismo e Obras Luís Ruiz, o Concelleiro de Comercio e Industria Marcos Fajardo reunironse esta mañá con representantes do empresariado boirense para tratar o tema do novo parque empresarial proxetado para o municipio. O objetivo da asuntanza foi explicar os pormenores técnicos, recollar tamén as súas valoracións e suxestións a hora de dar os primeiros pasos para levar a cabo o proxecto. O novo parque empresarial está proxetado na zona de Vista Alegre, a carón da saída da autovía. O espazo consta de máis de 340.000 metros cuadrados con espazo industrial, zonas verdes e outros equipamentos cos que solucionaría o actual problema de disponibilidade de chan industrial que hai no municipio, xa que o Concello xa non dispón de espazo industrial para materializar o crecemento e creación de empresas. O alcalde e os concelleiros explicaron xa as persoas representantes do empresariado boirense as características do proxeto, A localización nun espazo estratégico por estar a carón da saída da autovía é por ser a máis convinte do municipio, tanto por contar cunha boa comunicación por estrada sen implicar unha gran inversión como pola súa orografía. Aproveitaron a xuntanza tamén para tomar nota das valoracións en canto ao espacio ou ao proxeto en sí para comezar a traballar en todo o necesario para leválo a cabo.